En Galicia nunca se xera un tema dance en galego e, bueno, decidimos os meus produtores e eu, pois, lanzar esta iniciativa. Pero a novidade tamén que sexa en galego, que sexa tamén un tema moi comercial, e, sobre todo tamén a voz de Isis creo que é moi juvenil. A canción, pois, resulta que por agora, nas miñas sesións, pois, moi ben, na radio tamén, pois, a xente parece que a pide continuamente. O do Eurodance, a primeira parte ven sendo votacións por internet, e logo a segunda, pois, en decembro, pois, hai un xurado que vai votar a mellor canción. É bonito saber que a primeira canción dance en galego, pois, representa toda España. Estamos aí traballando no novo single e sí, será tamén outro tema dance en galego.